A Confraría de Cambados comezou onte unha nova campaña de extracción de vieira. Nesta primeira semana, o número de barcos que saen a captura deste bivalvo son 17. O límite para comenzar é de 1000 kilos por barco e non hai moita abundancia de produto. Empezamos onte, aquí na zona 4, que lle chamamos a zona do Herido. Empezamos 17 barcos. Somos os que estamos andando ahora mismo, levamos 2 días, onte máis hoxe. E os topes, como son poucos, pois vanse facendo, pero en principio parece que non se ve moita abundancia de vieira como ano pasado. O bivalvo presenta unha gran calidade e o seu tamaño supera os 12 centímetros. De momento a vieira é unha vieira de 12 e medio. Non hai aquela vieira grande que collemos todos os anos, de 15, 14, non, é unha vieira toda igualada, pero de 12 e medio. Para a semana, o límite ascenderá a 3000 kilos ao día, o que fará que se sumen máis barcos. Xuntaránse máis barcos porque esta semana foi unha toma así de, vamos a chamar de contacto para empezar a traballar, porque traballamos a 1000 kilos solo diarios. Para a semana empezaremos a traballar os 3000 kilos que é o que realmente leva a planta. A campaña comeza un mes do Nadal, unhas datas claves para a venda do marisco. A nosa campaña de Nadal é unha campaña que realmente, prácticamente casi todo que se colle, vai todo para fresco. Se vistera, vai todo para fresco porque hai tiradas, hai despedidas, hai bodas, hai comidas, hai a famosa cena de Navidad, hai moitos eventos e realmente a vieira prácticamente non pasa a congelarse. Nestes primeiros días, os vieireiros están a traballar na zona 4. Os mariñeiros lamentan as restriccións que teñen para traballar na zona 1, que é a máis próxima á illa de Sálvora e onde se atopa o mellor produto. Os das vieiras non nos deixan entrar nesta zona, non sei por que realmente. Non sei se é zona vedada, porque mándanos traballar a unha altura moi lonxe de terra, e non sei, me gustaría que alguén o supera, pero é unha zona que é rica en vieiras e onde salen realmente as vieiras as que lle chamamos nos as extras. No día de mañá sumarás a esta campaña a Confraría de Rianxo. Serán os dous únicos pósitos da Ría de Arousa que extraerán a vieira. A previsión en Cambados é que se retiren preto de 80.000 toneladas deste bivalvo.